E, por outra banda, a Constitución é derogada. Alá por... non me lembro agora en que ano exacto mataron a Lluc. Eta, Barcelona. 2003, ¿verdad? Eu acababa de estar con él, éramos amigos desde os anos 60, na clandestinidade. Eu estaba no PSG, estaba na órbita do movimento socialista de Cataluña, de Pallá, que despois do PSPB, do Partido Socialista do País Valencià, cando votaron na Universidade de Barcelona, foi xa Valencia, foi dos creadores dese partido. Estuvera con él no Vidasoa, nun acto, porque Lluc colaboraba con el Carri. El Carri era a organización vasca que facía de ponte de mediación no conflito da loita armada. Esa foi unha das causas pola que a ETA, na deriva dos chamados comandos autónomos, que non había dirección política, o asesinaron. Celebrando precisamente un aniversario e unha de cando fora entregado a Guardia Civil Española polos nazis o compañeros. E despois, nos premios Outubro, no ciclo de conferencias que se realizan en Valencia, nos premios Outubro, e tal. E pouco despois eu dou unha conferencia na Autónoma de Madrid, un anfiteatro abarrotado de xente, de rapaces e rapazas, de estudiantes, da Universidade de Madrid. E cando estou, ese día, cando me informan de que acaban de matar a Lluc, que eu claro que non vou a Barcelona xa ao día seguinte. Bueno, pois me a conto, porque nesa conferencia, no coloquio, eu levaba a Constitución, a edición galega da Constitución. Porque eu sabía moita Constitución, Había que saber con que te la sabía. Non podes falar de memoria. E debater sobre todo con todo tipo de xente. E no coloquio, pois, a conferencia sobre o nacionalismo. Había moitísimo interés, estaba agarrado. Estaba comigo, varios, estaba Mourullo, por certo, estaba Elías Díaz e outros xente da miña época. E entón, no coloquio non me lembro como xurde algunhas preguntas ou algunhas intervencións de estudiantes, que eu de repente collo e fago o seguinte, collo a cousa da Constitución e dice: parece vos ben que fagamos un experimento? Entón, que a Constitución é collo o título primeiro, que é o título dos dereitos e obrigacións cidadãos, o básico da Constitución, para dereitos e liberdade, onde está definido as bases do Poder Judicial, do régimen laboral, do régimen tributario, de todo, verdad? Está todo, o título primeiro. E collo, entonces, digo, vamos ler este artigo. E collo un artigo. Leo un artigo. E pregunto a audiencia, está vixente? Rémome que a primeira pregunta que fixe vai un rapaz que me dice: podría repetir a lectura? Sí. Taca. Está vigente? No está vigente. Vamos a outro. Taca. Resulta que, empezando a facer un repaso, os propios estudiantes dábanse de conta de que, en realidade, non estaba vigente, ou seña, estaba derrogado prácticamente todo o título primeiro da Constitución. Estou falando do ano 2003, non do 2017, 18, 19. Non se fixera a animalada do 155 e tal, non se fixera a animalada previa de outro tipo do 135, que se cargou a soberanía política das Cortes, por suposto, non? Porque eso era outra. Si os parlamentos para que nanderon coas revolucións democráticas, o Parlamento da Asamblea Francesa, para dúas funcións primordiais. Unha, primeiro, que tuvesen que contribuir ao sostemento do Estado de las necesidades públicas dos cidadáns, todos os cidadáns, porque xa non eran súbditos dos cidadáns, e xa non había tres estados, os tres estados, non había a Igrexa, a nobreza e o terceiro estado, le tíanse tal, por tanto, burgueses, artesanos, os da banca, non? Non.
e, polo tanto, que todos tivesen que tributar. Por certo, no Estado español ainda non se chegou a eso. Porque a Iglesia ainda non tributa. No concordato. Ni siquiera formalmente, porque, claro, os grandes banqueiros non tributan, porque mandan as cousas aos países fiscais e aquí non pasa nada. E se os descubren, dicen, le dan unha amnistía fiscal, paga usted 10 millones e o resto se queda por usted. Pero a Iglesia nada. Bueno, e segunda función, para elaborar os orzamentos públicos nas condicións necesarias para entender as necesidades da ciudadanía. E por eso, se a fonte primordial e ordinaria de obtención de recursos para atender as necesidades de ciudadanía por parte do Estado e das administracións públicas, que son a recaudación tributaria, non é suficiente, o que fai o Estado, por decisión da Asamblea de Representantes, é enderedarse, emitir débeda pública. A única condición é que a débeda pública que se emite sexa para atender as necesidades que de outros xeitos serían insatisfeitos e, sobre todo, as necesidades en creación do que se chama en economía CSB, Capital Social Básico. Por tanto, investimentos en sanidade, en educación, en infraestructuras, no que queira eso, investimentos, non en gasto corriente. Claro, esos son as dúas pilares. Entón resulta que cando se cargan pola porta de atrás no 2011, ao final da legislatura de Zapatero, por acordo entre PP e PSOE, que a mesma merda é, entón, o 135, e establecen que, en todo caso, a débeda non pode superar non sei que, e que, ademais, a prioridade da facenda pública é tapar os buratos negros dos bancos, entón resulta que restituirlle o que roubaran e o que fixeran mal e os buratos negros que tiña a banca española, etc., que en segunda instancia eran os buratos negros da banca alemana, que financiaba as operacións de buratos negros que tiña a banca española, por eso a Merkel se cuidou moito de que a banca alemana era intocable, bueno, bien, claro, a ver que non me fose, daba igual que se segundo, pois entón, evidentemente, o que faz é que o Congreso de Diputados non é soberano. Non é soberano porque antes de facer o que teñen que facer, acabo de explicar, a Cámara de Representantes, que ten a soberanía delegada polo corpo soberano do electorado, pois ten que cumprir as cousinas que lle veñen dunhas instancias que ni son democráticas, que non é ni siquiera a chamada troika. É ese órgano que nin ten reglamentos, nin levanta actas do Eurogrupo, que son os ministros de Facenda das grandes potencias, especialmente aquel bestia alemán, que era o que decía cando foi o de Siriza, que non vamos a cambiar nosa política porque en un país se votase de unha determinada maneira. O mesmo que decían os yanquis en Latinoamérica, aplicou no. Eso es para la democratísima Europa de la Unión Europea. No. Entón resulta que non. E automáticamente, que pasa? Que o Estado español convírtese nun protectorado. E cal é o cambio cualitativo que representa para nós? Pois que se nós éramos unha colonia interna do Estado español, si a política da Unión Europea se imponía ao Estado español sobre as súas órganos soberanos, e si a Unión Europea estaba gobernada por grupos, organismos non electos, por lo tanto, antidemocráticos, seguindo as consignas do Fondo Monetario Internacional, rexido baixo o dictado do Departamento de Estado e do Departamento do Tesouro da potencia hexemónica estadounidense con un dólar absolutamente nas súas mans, pasamos a unha diferente condición. Somos unha colonia interna dun protectorado, dun satélite da metrópole. E iso explica moitísimas cousas, moito mellor que cantidad de historias que lle contan os políticos nas eleccións aos electores. Nin Galicia soberana, por suposto, non deixou de ser colonia, hai un recrudecemento da colonización interna,
hai un proceso de decapitación sistemática, é dicir, cando eu organicei dende o Departamento de Estrutura Económica nos anos 70, os primeiros traballos feitos por estudiantes que estaban rematando a carreira, claro, e moitos de primeiro tamén, ao análisis dos grupos empresariales galegos, que eran tres fundamentalmente, o Grupo Barrié, o Pastor, o Grupo Fernández, o de Pescanova, pero todo anterior, o Grupo Coren, e cando empezó os primeiros ainda existía o que apareceu como o Grupo Banco do Noroeste, que foi o único banco industrial que se crea aproveitando a lei de expedición bancaria dos anos 60 e tantos, que se liquidaron porque os banqueiros non podían permitir que entrase ese banco, ¿no? E que o absorbeu o Rumasa por 500.000 pesetas. Da escritura notarial contábamos Luis Suárez, o catedrático de Economía. Bueno, pois, de todo eso que queda. Capital bancario, caixas que tiñan, non estaban funcionando como caixas, pero algunhas bastante. En todo caso, era aforro popular a mitade dos depósitos en Galicia. Fuera. Grupo Barrié, desmembrado e liquidado. O último desaparecido, o Banco Pastor. Grupo Fernández, Pescanova, sabemos que pasou. Mantense Celtia, Porriño, co acordo coa Internacional de Química Agraria Británico, Imperial Chemical, etc. Todo o da Cementos. Eu participei na elaboración do contrato, o documento, anos 60 en Vigo, da absorción por Cementos Oural, o sea, por o Grupo Fernández, de Cementos Cosmos, entre outros lados. Sí, claro. Bueno, pues eso, faltaxe tamén. Queda o Grupo Coren, daquela maneira. Entón, todo o que o cerebro instalado en Galicia, do que é o tecido productivo, comercial e bancario, con centro de gravedade en Galicia, no sentido que os centros de decisión, ainda que dixen mal, estaba aquí, decapitado. De acordo? E, políticamente, non só decapitado, sino, evidentemente, vaciado de contido, o contado da Constitución Española e aplicado ao Estatuto de Galicia. Se vos ledes o Estatuto de Galicia, dadevos de conta, e as competencias exclusivas, etc., etc., de que está vaciado de contigo por estes bárbaros saqueadores do frijol do ano 2009, en perfecta impunidade. E acabo. Todo eso está nunha relación dialéctica coa mutación tremenda da estrutura de clases no país. Por exemplo, ainda a altura dos anos 80 había tres grandes contingentes de clase social. Había o proletariado de asalariados, o concepto asalariado, fundamentalmente industrial, que xa empezaba a tercerizarse bastante el servicio. Había o complexo manindustria, e había, por lo tanto, unha burguesía industrial sin conciencia de ser burguesía galega, pero que existía, sobre todo, no complexo marindustrial, construcción naval, pesca industrial e industrias derivadas, tanto en autos, conserveiro, frío, etc., como tamén en impus, industrias de motores de barcos, etc., etc., etc. E había o complexo automobilístico, de acordo? O clúster, como lle chaman, do complexo automobilístico. Non só Citroën, sino nas industrias que fabricaban dende volantes hasta o que queirades, e que a maior parte de nosotros están en Portugal. Bueno, había, por lo tanto, e había un campesiñado que representaba no ano 80 e tantos ainda máis do 50% da población activa. Campesiñado máis Galicia mariñeira de mariñeiros a mariscadoras, etc., etc. Ainda que unha parte deles eran asalariados como obreiros industriales porque estaban nos buques de gran altura, etc., etc. Bueno, por lo tanto, había unha burguesía industrial e unha burguesía financiera
ao centro de gravedade estaba clarísimo, o centro de gravedade pivotaba en Vigo, da industrial e da financiera na Coruña. Por eso falábase sempre o capital norte e o capital sur, e de aí os conflitos entre da Caixa Vigo e da Caixa Coruña, despois Caixa Galicia. Por que a Caixa Vigo operaba como un banco industrial e a Caixa Coruña ou Galicia operaba como unha entidade financiera e foi a que máis se meteu en aventuras de especulación? Por que? Porque a Caixa Vigo funcionaba como un banco industrial para fundamentalmente o sector da mar industria. Hai episodios nos que estivo nas situacións complicadas precisamente por eso, ou a súa expansión de controlar empresas, por exemplo, en Portugal. Os viños de Porto, Calero. E facían unha cousa, que tiñan unha estrategia nese sentido, non era ninguna coña. É dicir, cando unha empresa importante que estaba en dificultades pedía axuda, eles facían o seguinte. Primeiro, dabanlle un apoio crediticio, pero con expertos de Caixa Vigo controlando o funcionamento. Ou invertían capital, cuñan o alícuota de capital. E iso, que o mantiñan ou desprendíase dela. E iso fixeron, por exemplo, a expansión en Portugal, cando, sendo presidente Fernando Laxe, houve precisamente unhas xornadas en Porto que eu asistín como portavoz parlamentario entre empresariado galego e empresariado do norte de Portugal a raíz da creación da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, e que eso se foi a mierda porque estes quichos, Portugal, cuidado que non vayamos a explorar así, que nosotros temos que explorar hacia a meseta, que é el burato negro universal de Madrid. Bueno, non, é que todo é absolutamente inconcebible, pero é así. Entón, eso decapitado, políticamente decapitado. Entón, a situación nosa, a min recórdame, en plan así de humor negro, aquel chiste que funcionaba nos tempos de años 50, e incluso 60, deses chistes antifranquistas. Esos chistes típicos que había daquela hora, xa non se contan destos. Que un galego, un inglés, un francés, non sei que, non sei que, tal, e había un chiste de cada un que era os fenómenos extraños, as cosas inconcebibles. Entón, había un chiste que, eso non é nada. El Ferrol del Caudillo nació un neno sin cabeza, pusieron un melón e hoxe é xefe do Estado. Pois a mí recordame eso, porque é a situación deste país. Na capital Coruña pusieron de cabeza un melón e hoy gobierno Fijón. Como me descontan, non paro, porque son as 10:30, manda hostia. Podríamos estar así, pois... Eu queria que remataras con unha cosa, perdón, porque... Sí. Con este Baco, que era Baco que era a nova... Baco que é unha empresa que colleu Inaer, que era a empresa dos helicópteros que apagan incendios aquí, e unido a Ence é como Monsanto e Bayer. Como? Creo que é como Monsanto e Bayer, Baco, que é a empresa dos helicópteros, e Ence. Porque eu creo que che queda, creo que falaste de todo. Pois sí, porque xa non estou moi ao tanto, sabes, últimamente. Pois teño non conto cousas. Entón, o grave, e acabo con isto, é que a miña diagnose é que somos un pobo non en perigo, sino en proceso de extinción. Non só demográficamente é grave, sino polo que estou explicando. E aí é onde reviste máis gravedade a falta de lucidez das élites dirixentes políticas e especialmente na esquerda e no nacionalismo. De acordo? É moi grave porque pode resultar suicida. Noutras situacións, noutras coyunturas, sería perjudicial, pero non, é que estamos en perigo de extinción. Se non somos conscientes deso e non antepoñemos a necesidade absoluta de aquí hai
unha cuestión de vida ou morte. Entón, si decimos que queremos este país, que queremos defender este país, e entendemos polo país non unha quimera, son unha realidade humana, social, cultural, idiomática, geográfica, de queidades, entón vamos a ver. Si somos este país, estamos con un período de vida ou morte, o primeiro será ponernos de acordo para combater isto. O resto xa o veremos despois. E facemos o resto. O resto. E entón, acabo... Bueno, dixen 3 veces que iba a acabar. Con outra anécdota. Que a teño comentado máis unha vez. O Pepe seguramente me escoitou alguna vez. Alá polo ano 64, estaba en Londres, estudiando en Londres, casado. Casamos e collimos o tren, fomos a París, e despois de 3 días pasando en París, pois fomos a Londres e eu a estudiar fundamentalmente no inglés e tamén cos de económicas, así, de oyente na London School. Foi onde conhecín eu a Pulset, o que acaba de morrer. Sí, que acababa de... Hacía un par de anos que se fora para ali, traballaba na BDT, conhecino por Pedro Barreiro. Era do PSUC, naquelas, fixate ti. Estaba en peligro de non sei que e escapou, entón estaba ali. Bueno, pois estábamos en casa dos Pedro Barreiro, vendo a televisión, e un documental magnífico da BBC, ainda en blanco e negro, sobre a perda da independencia de Escocia. E entón, a perda da independencia de Escocia producese no século XVIII, cando o último rei de Escocia, os Stuart, os Estuardos, o último James Stuart, ou Jacobo Estuardo, pois deposto do trono e anexionada Escocia a Inglaterra cando se estaba comenzando a dinastía sajona, por tanto, dos George. George I. E a historia centrábase no desenlace dese conflito nunha famosa batalla. Unha batalla que se dá nunha das gándaras que hai. As gándaras en Escocia chamase moors, e unha gándara, unha planicie así, gándara, como as gándaras de aquí, con turba, que aquí non hai, pero que se chama Culloden Moors. E entón ali explicaban como fora a batalla. E tal, e o exército inglés, e o exército escocés, e tal, e acababan de derrota. Mira, máis ou menos. Eso quedoume moi grabado. Pasados 10 anos, máis ou menos, indo eu coa miña muller de entón e os meus fillos, un mes demoslle toda a circunvalación a Gran Bretaña, etc, etc, e estando indo por Escocia, en un sitio, por certo, que se chama Pitlochry. Ainda teño unha foto dos meus fillos nunha ponte ali moi curiosa. De repente, pouco máis allá, vexo un cartaz, unha indicación que pon Culloden Moors. Dixe, coño, Culloden Moors, joder, vamos a Culloden Moors. Entón, vamos alá. Imos alá, e chegamos unha gándara preciosa, moi ben coidada, onde estaba o Battlefield, o campo de batalla de Culloden Moors, onde vin por primeira vez as toxeiras como elementos ornamentais. Había matos de toxos, evidentemente, sí, por os lados, así, tal, e había a planicie. Bueno, e entón ali estaba indicada como fora a batalla e en posición, pois, e tiñas, nun lado, nun frente, teñas onde estaba o exército inglés. E xa está indicado onde está as seccións de infantería, todas esas ocupadas, naturalmente, con formación de exército moderno, de tal, esto, artillería detrás non sei que, a caballería nas manos, todo eso moi ben. E viñas ao bando escocés e te tiñas unha reina así que poñía Clan A, Clan B, Clan D, Clan E, Clan F. O desenlace da batalla estaba previsado. Bueno, pois isto que non está pasando. Por el Moors. O que pasa é que o documental... Bueno, non sei se quere despois desta clase de estrutura económica, Paco, dai. É que
a charla non é que non chegara, é que superou con moitos plans iniciais, porque aparte de darle un repaso á estrutura económica, vinculache o capital, nos sacaches da esfera, porque eu xa me perdí na mitad de historias, villa con uns esquemas, bueno, se aquela poboación agraria xa non existe, eran propietarios, ahora serán xubilados, igual aquí hai unha... Pero non, todo vinculado ao capital e os movimentos que ten, o cal me deixa pensando, por exemplo, cando falabas do aznarismo, o aznarato, o que sexa, esos eran movimentos ideolóxicos ou tamén vinculados ao movimento inevitable do capital. E vou falar un pouco, ti come con calma. E Fraga nesa altura ten algunha posición como responsable de Galiza que o poña no seu posto. Enfrentado rotundamente a Aznar. Sí? O sea, non é unha pose invento. Non, porque eso a min consta. Claro, ti tú ves O que pasa é que Fraga era moi potente e autoritario por debaixo e moi cabón por arriba. Bueno, de leite. A min Fraga te me dito naquela etapa que pudo cambiar algunhas cousas no todo, pero non chega a ser por a catástrofe do Prestige que arruinou todo o proceso. A cousa empeza coa investidura de Fraga despois das eleccións do 2001 e as conversas empezan inmediatamente, eso de decembro, xaneiro e tal. A primeira cita é no famoso Vilas, onde eu fixenlle unha xogada. Sí, porque por daquela xa o Bloque tiña un coche que o conducía Suso, o que ten este pequeno hoteliño este, aquí. Entón, ella me daba Suso, e entón dixenlle, a cita é as dúas, pero temos que estar ali as 2:15 máis tardar. E ademais non me des a comida non. Lévame pola residencia, que pola residencia estamos Orfeanos. E entón eu baixei-me do coche nos Orfeanos. Salín pola calexón ese que onde pasan sempre os estudiantes e estudiantes. Fun pola acera, caro, Vilas. E os jornalistas non se enteraban. Estaban agarrando un coche, pois xa sobeira non había un coche nin medio. O que pasa é que cando me faltaban uns cuantos portais para chegar unha muller que estaba ali no portal e dicía, o señor Oveira non sei que, entón todos miraban. Eu cheguei ali, entrei na barra, e o Moncho dos dixen, pon, o miño. Pero nesto digo, imos estar reservado, non? Sí, aquí arriba está, pois levamos reservado. Entón fume para o reservado. As 2 en punto, chega Fraga e eu estaba xa aí. Entón, primeiro, mira o reloj e dice, bueno, coño que cheguei agora, que quedamos, sí, pero gustame adiantar. E logo din a volta a todo o que estaba planteado, por as 40 medidas urxentes, e dixen, mire, deixemos de falar eso, falo usted e eu... Non, pois falo usted, onde cando me plantexo os 4 eixos temáticos fundamentais que foi a orixe do proceso de diálogo institucional que foron os 4 seguintes. Primeira cuestión, usted é presidente da Xunta do mesmo partido que goberna no Estado, por lo tanto, reclamo que usted blinde as competencias exclusivas de Galiza ante o goberno do Estado que está envedido. Bueno, claro. Segundo, Galiza ten que ter voz en Europa. E usted sabe perfectamente que unha representación do goberno galego pode asistir aos consellos e a comisión con voz, pero sin voto, pero con voz e tal, por lo tanto, é fundamental estar aí e además ter información directa. Bueno, tamén, sí. Segundo, Eurorexión con o norte de Portugal, eso ten que ser unha Eurorexión de verdad. Por lo tanto, o que hai é que fortalala e estableceros a darlle vida ás instituciones que existen, que non o fixeron despois, naturalmente. E finalmente, nas grandes cidades, nese momento, o BNG gobernaba en... Tres e que gobernaba outras 3. Tíamos Vigo, Ferrol e Pontevedra, as alcaldías. En 5 das 7 cidades. Na Coruña,
monopolio del vasquismo, Claro, do claro, PSOE, claro. Ourense do PP, pero era goberno con alcaldía do Bloque en Vigo, Pontevedra e Ferrol, e goberno con alcaldía do PSOE, pero goberno en Santiago e Lugo, eran 5 das 7. E entón dixen, bueno, nas cidades, bueno, é o que reclamo é que vostedes se ocupe e pode facelo de que no que son proxectos de cidade non se encerellen en loitas partidistas. Os proxectos de cidade están por diante e hai que chegar a consensos. Bueno, Fraga dixo que dixía todo. E, de feito, intentou facer cousas. Hai que dicir, era unha bestia, un facha na cabeza, por suposto, pero sí, de feito, fixeronse cousas como a nova lei de universidades que se empezou galega, a actualización da Nosuga, porque Aznar montaron a nova lei de universidades da de competencia, e aí funcionou moi ben a relación con a Universidade de Vigo, a La Coruña, Milán, facendo como que sí, pero non, e Santiago, que era o PSOE, a medias nada máis, porque o PSOE non interesaba nada isto. Non estaba metendo balas nas rodas sistemáticamente, el minito petróleo. E unha cousa moi importante que foi a única vez que o Parlamento de Galiza en setembro do 2002 aproba por unanimidade un documento establecendo as condicións de negociación de Galicia na Unión Europea ante a Comisión en política pesqueira, nada menos, é un documento de la hostia, e podedes ir aos arquivos da biblioteca do Parlamento e velo, foi elaborada por o Bloque fundamentalmente, pero levamos a iniciativa, pero foi aprobada por unanimidade do Parlamento, e iso foi levado e enviado a irmá de Fraga, que estaba, non, a filla de Fraga, que estaba, Carmen Fraga, que estaba na comisión. O que pasa é que logo pasou. Pero que nun momento determinado, non só, hai unha sesión na que me di eu teño graves problemas coa dirección do meu partido en Madrid. E pasado o Brán foi cando eu lle dixen un ultimátum. Dixenlle, mire, hasta agora que me está tirando o carro son eu, usted sigue, pero logo párase, e os problemas con Madrid, pero xa está ben. Deixémonos en stand-by. Se usted dá un paso, vou seguir, pero eu que non vou seguir tirando o carro se usted, os problemas que ten con Aznar, impiden facer o que ten que facer. Pero que ti decías de Aznar, se non se dio, non, Aznar non é máis cura. Aznar é o proceso de concentración de capital, o proceso de saqueo do patrimonio público, que dá un salto utilizando o que sempre utiliza o gran capital, unha forma encuberta de fascismo. Ese concepto O que dice gran fascismo... capital saca o fascismo. Vos pensades que os vamos ver, non?